O feminismo é unha loita que di respeito a todas as persoas que precisan dele. Todas as persoas que sufren violencias patriarcais. E por patriarcais enténdese pois tamén o cis, hetero, branco, rico, e máis privilexios que eu nin sequera podo ter en conta polo feito de que ocupo moitos tamén. Neste momento se vive un pouco unha realidade, polo menos aquí na Galiza, bastante transexcluinte e bastante racista e bastante colonial, e que esquecemos moitas veces a importancia de desconstruirnos desa maneira. Falando a nivel xénero, por ser unha persoa non binaria, eu penso que é importante que as identidades disidentes estean presentes activamente no feminismo, non só no 8M, sino ao largo de todo o ano. A maneira como queremos habitar os nosos corpos non ten que ser dentro de un estereótipo, podemos facer o que queramos con eles e ser verdadeiros dentro das nosas necesidades reais. É unha maneira de desconstruir os privilexios que son atribuídos aleatoriamente ás persoas porque nacen con X características as que se asigna un sexo ou xénero. Eu penso que esta desconstrucción, o feminismo, as mulleres cis e incluso pois, todos os homes, a largo prazo só teñen a gañar con isto. Eu penso que ninguén sai a perder do feminismo. O feminismo está tendo máis visibilidade que antes, máis e máis, e iso é unha cousa boa. Claro que iso xenera formas de feminismo que son máis mainstream e, polo tanto, o 8M acaba resultando que tamén ten esa vertente. Sen embargo, eu penso que non se perde a parte reivindicativa polo feito de que hai xente que sigue facendo feminismo de forma crítica e sigue pensando e sigue cuestionando e deixa de ser pouco a pouco un feminismo branco, un feminismo racista, colonial, trans ou etc. para traballarse os seus problemas internos tamén. E eu penso que esas persoas están presentes no 8M. Hai persoas que traballan dos cuidados e normalmente son mulleres e moitas veces son mulleres migrantes. Estas persoas non se teñen en conta, moitas están no Estado español de forma irregular e nin sequera son vistas como persoas traballadoras. E fora isto, hai todas as mulleres e persoas de identidades disidentes, leídas como mulleres a maioría das veces, que fan traballos que non son tidos en conta tamén, e que son traballos de cuidados e que son traballos. Non son pagados, pero son traballos. Aínda que non nos toque, porque toca un domingo que non nos toque persoalmente a folga, hai que apoiala.